Despois quería decir a señora alcaldesa, cando empezou o pleno, dixo que pidiéramos a intervención todo o que quixéramos sobre a débeda. Eu quero recordar que hai meses que temos pedidos informes de varios, temos pedido varias facturas, está sin respostar por lo menos 6 ou 8 meses. Mire, doutora, vostede a cantidad de documentos que entrega por semana, Sí. se lle contestan todos. No. Sí, sí, sí. O día 22 de marzo de 2018 solicitamos por rexistro copia da factura da empresa Setramu en relación aos sinais de madeira que se colocaron no Camiño de Santiago. Con anterioridade tamén se solicitou o 11 de decembro de 2017 e o 7 de febreiro de 2018. A día de hoxe aínda non temos resposta e nos facilitaron dita documentación. Tamén o 17 de abril de 2018 temos pedido facturas pendientes de recoñecer que non están en tesorería. Asimismo, pedimos a relación dos decretos de productividade e gratificacións con os informes de xefe de negociado e tamén intervención do ano 2016 e primer semestre de 2017. Isto pediuse o 7 de febreiro, pedímoslo anteriormente o 16 de noviembre de 2017. 29 de noviembre de 2017 e 13 de diciembre de 2017. Todo isto a día de hoxe sin contestar. O 17 de abril de 2018 tamén pedimos os informes mensuais sobre a situación de tesourería onde se reflexa a previsión de ingresos e gastos. A día de hoxe, pois tampouco nos facilitaron dita documentación. Esta é a tónica habitual que pasa co Partido Popular aquí en Mos. Ou ben non nos facilitan a documentación que pedimos, ou só nos facilitan aquela que a eles les interesa. Pero aquela que é comprometida para o goberno do Partido Popular sempre